A seguir, entre a xente nova, eu traio a historia de Agustín, que tamén é un exemplo a seguir entre os veciños en Arzúa, en Pantiñobre. Ten 69 anos e sen ser carpinteiro nen nada, leva adicándose máis dunha década á madeira como hobby. Ademais, comezou con cero, sen ferramentas, sen nada. E hoxe en día ten unhas obras, unhas creacións que isto é para poñer nunha exposición permanente. Pero, sen dúbida, a creación máis impresionante é un Seat 600 de madeira, tamaño real, con motor e todo. Imos ver se iso arranca ou non. Están vendo ben un 600 de madeira sen trampa nen cartón. E aquí teñen ao artista Agustín. Ele quen o fai sen que ninguén lle ensinase. El nunca foi carpinteiro, pero como poden ver non hai madeira que se lle resista nin obxecto que non consiga reproducir. Con que estás agora? Estou facendo un botafumeiros un pouco grande. Os que fixen hasta agora son pequeniños. O obxecto que ves por aí, dis, isto hai no que facer en madeira. Pois sí, eu creo que é moi fácil. Tes aquí uns sombreiros. Como se te ocorreu facer sombreiros de madeira? Canto máis difícil sea, máis me gusta facela. Teño un irmão que anda na madeira e tiña un castaño moi antigo que iba a cortar e dixeme que quero levar troncos deses, levo, pois ocorreuseme cabalos por adentro. Se alguén ten algunha dúda, as portas abren, Unha bici, bolsos... E isto é un casco, non? Para andar na moto, así. Pero que encaixa genial, Isto está moi ben pensado. Medidas por outro casco. Ai, é que é como ir nunha moto de verdad. Canto tempo che levou facer a moto? Pois ás noites, moitas veces de inverno, pois traballaba nela. A moto está moi ben, pero eu quero probar os 600. Cando queiras. É o que máis gusta a xente. O coche é o principal. Vou subir. Agustín, de verdad que a ti non che ensinou ninguén a facer estas cousas? Nunca traballei de carpinteiro, ningún carpinteiro, nin tuve ninguna na familia que traballara na madeira. Pois eu andaba no monte plantando fincas e brotando no monte, era o traballo que tiña. Porei un 600 vello, que me custou 500 euros, e por iso iba tomando medidas e colocando a madeira. Moitos pensan que ten chapa, e non ten chapa ningún, é todo madeira. Ten un motor máis o cambio do propio 600. A ver... Como os coches, de verdad? Non, é que é igual co 600. Como é isto? Como está distribuído isto? Pois mira, aquí leva a batería, e aquí é o depósito da gasolina, aquí é o depósito do líquido de frenos. Vendes nada do que pasa. Vender non me gusta, desde que as teño feitas non me gusta vendela. Subímonos. Pois sí. Ahora conduces ti. Fermosísimo ese Seat 600 de madeira.